Cando levaron por primeira vez a miña nai a urxencias, que medicamentos toma? Preguntou a doutora. E meu pai debeu arroibar por non saber do seu sufrimento e sentila á vez imprescindible. A seguinte vez, no que tardaba en chegar a ambulancia, meteu nunha bolsa de plástico todas as caixiñas que poboaban o armario. Á volta do cemiterio, co paso canso de arrastrar a vida, meu pai foi ata a habitación e ficou a ollar para a cama baleira, a nada que paira no aire inmóvil. Esa noite dormiu sentado nunha cadeira vella da cociña. A seguinte, o lumbago convenceuno de quebrar o valo da soidade e rendeuse no seu cuarto. Anovelouse debaixo das mantas, como que intenta emular cos propios brazos o acougo materno.